Días de xeada, días de moito frío. Con Galicia baixo cero, este xesto é casi indispensable. Ata non hai tantos anos, as cociñas de leña e as lareiras dominaban nos fogares galegos e aínda resisten algunhas. Temos cocina de ferro, con leña. Hoxe en día hai moreas de xeitos de quecer a casa, con gasóleo, biomasa, electricidade ou gas, por exemplo, pero todos teñen en común unha cousa: pasan factura. 120, 130 euros al mes. Sen o depósito andaba sobre 1.000 euros. A lo mejor es mejor no pensar en esas cosas, la verdad. É que o elevado custo está incidindo nos nosos hábitos. Segundo as últimas estatísticas do Ministerio de Transición Ecolóxica, nos últimos anos baixou o uso da calefacción nos fogares españois. As estufas quentan menos tempo. Entre más frío, entonces ahí sí prendo la calefacción 4, 5, 6 horas y apago outra vez. Cando apreta moito. E máis, hai quen nin sequera pode quentar a súa casa. Egoístamente non nos damos cuenta de la suerte que tenemos. Porque hai colectivos vulnerables, como os pensionistas, que xogan con marxes moi estreitos no momento económico actual. Yo gano 1.048 euros de pensión, 700 de piso, tú lo vistes, luchando y comiendo cosas básicas. Circunstancias adversas que obrigan a moitos galegos a pasar frío na casa. Claro, cando un fogar non pode pagar o que implica ter prendidos os aparellos que nos dan calor, Bernardo, é cando se fala de pobreza enerxética. De cantos fogares en Galicia estamos a falar? Pois, segundo o informe do estado da pobreza en Galicia, o ano pasado, o 17% dos galegos non puideron permitirse manter a súa casa pois a unha temperatura axeitada nos meses máis fríos do inverno. Un 15% das vivendas da provincia da Coruña, fíxense, non conta con ningún sistema de calefacción. O 13% das de Pontevedra tampouco, e tanto en Lugo como en Ourense, o 9% dos fogares tamén vive baixo pobreza enerxética. E ollo, porque en España a cifra supera o 31%. Pero cal é o gasto mensual cos sistemas maioritarios? Nunha casa tipo de 80-90 metros cadrados, por exemplo, con gas natural, cun consumo medio duns 800.000 kilovatios hora, o custo vai a 60-80 euros cada mes, só en calefacción de gas, vale? Outro exemplo, con calefacción eléctrica convencional, co que serían os radiadores, uns radiadores que consomen máis enerxía que o gas para dar a mesma calor. Se imos os 1.000-1.200 kilovatios hora, estamos nuns 140-180 euros ao mes. Ollo, estas son cifras aproximadas porque o consumo real varía en función do illamento da vivenda, da potencia e da tarifa que teñamos contratadas, da zona climática na que vivamos ou do número de horas que teñamos acesa, que teñamos posta a calefacción. Lembremos que en Galicia existen axudas, como por exemplo o bono social térmico que sufraga parte deste custo e que para acceder a él hai que ter concedido o bono social eléctrico. As contías desta axuda van dos 138 aos 397 euros. Pero hoxe imos coñecer a historia de Chago, é un canario que mercou unha casa en Xunqueira da Ambía que só ten cociña de leña, cobra unha pensión non contributiva e non pode permitirse instalar outro sistema de calefacción. Logo, como se está a apañar nestes días tan fríos, Ángela? Pois estás a apañar, pois eu creo que con moitísimas capas, non? Chago, como pasas ti o inverno aquí en Xunqueira de Ambía? Bueno, ya es el segundo año y lo estoy pasando con bastante manta. Porque ti, por exemplo, cantas mantas pos na cama para dormir? 3 mantitas, 3 mantas. E con eso xa tes suficiente para pasar, non? Sí, sí, porque me quedo quietito y tal, y empiezo a coger calor. E despois polo día tamén moitas capas, pero de roupa. Sí, de ropa, sí. Sí, suéter, chaqueta. Un gorriño tamén. Eso sí, muchas veces uso, ¿cómo se llama esto? Bufanda. Bufanda la tengo, pero la otra me gusta más. Aquí como unha braga, non? Así que se pon no pescado. Exactamente, como unha braga, E despois levamos aquí toda a mañán pegadiños esta cociña. Esto sí, esto es lo mejor que hay. O que pasa é que, claro, só tes aquí na cociña. En la cocina nada más, sí. En la sala no tengo. E na sala decías antes que casi non estás, porque o frío... No, y ahora cuando tengo sol, me salgo para la parte de abajo y estoy afuera en el patio. O me pongo a caminar, o aquí abajo, a la plaza no, a donde está el agua. Para que che dé un pouquiño sol e así entrar en calor. Sí, sí.
exactamente. Porque contabasme antes, houve unha vez, cando viñeches a vivir aquí ao principio, que sí que tiñas un calefactor. Sí, un calefactor sí, pero se me echó a perder. Entonces ya no. Claro, e ademais o gasto era importante. Sí, ahorita estoy pensando de comprarme otro, a ver. Claro, pero decíasme antes, é moi caro e coa túa pensión é moi difícil. Sí, es bastante. Ya sabes la pensión que yo tengo y es poco, pues. Esto muchas veces se vive, pero hay que también compartir con esto. Y también, pues, la hija mía necesita que le eche una manita, pues también se la he hecho. E claro, é complicado, non? Y la nieta también, y pues. Y ahí, pero voy escapando. E vexo que o gorro sempre posto. Sí, sí. Hasta muchas veces en verano lo uso. O uso las gorras también. Gorras, tengo 3 gorras que me las trae de las islas. Y así me los voy. Pois xa vedes como está pasando o inverno aquí, Chago. 3 mantas para dormir. Esta cociña sempre encendida. Moitas capas e non quitamos o gorriño da cabeza. Eu xa vou tomando exemplo tamén. Bueno, que grazas, Ángela, a unha aperta forte para Chalo, pois 3 grados aí hoxe en Xunqueira da Ambía, así que pois non me extraña que teñan que estar así na casa.